Estou con antibiótico. Xa é unha infección. Debe ser. Hostia, por agora meses, Debe ser que está facendo efecto que hoxe é o día que menos ollo de todo. Primeiro ten que matar Primeiro? todo. Primeiro terá que matar todo antes de... Vale, esperemos que acabe coa infección antes que comigo. Cando vostedes digan, estemos preparados, podemos? Sí? Bueno, pois como sempre, moi bo día e moitísimas gracias por asistir a esta rolda de prensa xa habitual dos venres na que queremos facer un balance da actividade parlamentaria desenvolvida ao longo desta semana. Unha actividade parlamentaria que estivo protagonizada pola sesión plenaria na que celebramos, en a que, ademais da comparecencia do Conselleiro de Educación para dar conta das liñas estratégicas do Goberno galego en materia de I+D+I nesta legislatura, un ámbito, por certo, no que a comunidade galega está destacando especialmente ao liderar o crecemento en investimento, caso dobre do conxunto de España, e tamén a posta en marcha de proxectos innovadores, anunciando, ademais, un programa de retorno de investigadores galegos no exterior para completar así a maior aposta polo talento realizada nunca en Galicia. Pois, ademais disto, tamén aprobamos no Pleno por unanimidade unha nova iniciativa parlamentaria relacionada coa AP9. Neste caso, pedindo á Mesa e á Presidencia do Congreso que desbloquee a tramitación da proposición de lei orgánica de transferencia da titularidade e competencias da AP9 á comunidade galega, acordando, de xeito inmediato, a finalización do prazo para a presentación de enmendas para permitir que este texto legislativo avance, por fin, cara ao debate da súa aprobación definitiva, logo de que xa se contabilicen nesta legislatura a vergoñenta cifra de 21 prórrogas aprobadas pola Mesa. 21 prórrogas que se suman ás 15 sufridas xa durante a pasada legislatura. E creo que isto demostra o pouco interés que ten o Partido Socialista para atender esta demanda aprobada por unanimidade no Parlamento galego, que esta semana tamén se puxo de manifesto, por certo, esa falta de interés no Senado, ao votar o Grupo Socialista en contra da iniciativa do Partido Popular solicitando a transferencia da AP9 e a súa gratuidade. Por sorte, nesta Cámara, o Partido Popular ten maioría absoluta e a solicitude saíu adiante a pesar do voto en contra, como decía, dos senadores socialistas. Pero no Pleno tamén se puxo de manifesto unha cuestión relacionada coa AP9 que non se debe minusvalorar. Neste momento, e logo do incremento das bonificacións das peaxes anunciadas polo Goberno de Pedro Sánchez, recalco de anunciadas, esperemos que en algún momento se fagan realidade para goce dos usuarios da AP9, o custo da indemnización á concesionaria polo rescate da autoestrada aplicando a correspondente taxa de desconto é prácticamente o mesmo que o custo das bonificacións ata o final da concesión. Unhas contas que os responsables do Ministerio deberían de ter moi presentes se de verdade queren xestionar eficazmente os gastos de todos os españois e nomeadamente dos galegos, valorando seriamente a conveniencia de afrontar o pago do rescate da autoestrada, o que suporá un importante aforro de cartos a medio plazo para a Administración. Pero se houve unha cuestión que nos chamou especialmente a atención neste pleno foi o silencio cobarde amosado unha vez máis pola voceira do Bloque Nacionalista Galego. Certo que aínda seguimos á espera de que resposte á reiterada pregunta que lle fixemos sobre a posible existencia de persoas do seu entorno que se teñan beneficiado de contratos menores asinados con institucións gobernadas polo BNG, porque os nacionalistas son moi amigos de pedir transparencia aos demais, pero son especialistas en pasar un tupido veo cando son eles os que teñen que dar unha resposta sobre cualquera cuestión que os poida deixar en evidencia fronte ao que denuncian dos demais. Pero este mércores no Pleno a señora Pontón deu un paso máis na súa cobardía política e foi incapaz de amosar o seu resentamento
a repugnante campaña machista levada a cabo pola CIGA contra a conselleira de Política Social. É lamentable a submisión da señora Pontón e de todo o BNG ao que lle marcan os coronéis da UPG e da CIGA. Pero resulta máis indignante que unha muller que di considerarse feminista e que tanto denuncia as actitudes machistas sexa incapaz de decir a máis mínima palabra de condea ou repudio a esta noxenta campaña contra unha muller traballadora e que debería merecer todo o seu respeto, aínda que non sexa da ideoloxía que defende e profesa a señora Pontón. Non nos cansaremos de seguir pedindo á señora Pontón e a todas as que se denominan feministas nacionalistas que condenen este tipo de accións machistas do seu sindicato de cabeceira, como xa teñen feito outras destacadas representantes de outras formacións políticas ás que quero trasladar dende aquí o noso agradecemento. En este ámbito, o Grupo Popular xa ten rexistradas dúas iniciativas parlamentarias a través das que se reproba esta campaña machista levada a cabo polo sindicato CIGA, que claramente desvaloriza o traballo dun cargo público pola súa condición de muller, e se expresa o total rexeitamento a calquera tipo de mensaxe ou acción que supoña unha discriminación ou violencia polo feito, simplemente, de ser muller. Confiamos que as deputadas nacionalistas fagan valer a súa influencia no BNG e estas dúas iniciativas conten co seu apoio unánime no momento en que sexan debatidas neste Parlamento. Xa para rematar, quixera facer unha breve referencia, porque xa se ten fatado o longo e tendido desta cuestión nos últimos días, ao intento do goberno de Pedro Sánchez, co apoio incondicional, como non, do BNG, de impoñer ás comunidades autónomas unha condonación da súa débeda. Como xa sabido, o obxectivo que persegue o Goberno de España con esta medida non é beneficiar a todas as comunidades autónomas cunha rebaixa da súa débeda, senón cumprir as exixencias dos seus socios independentistas cataláns que unha vez vexan rebaixada a súa débeda na cantidade que eles mesmos estimaron conveniente, darán un paso máis nas súas exixencias para manter a Pedro Sánchez na Moncloa, pedindo a aprobación do concerto económico. Un negocio redondo para os cataláns. Primeiro, reducen a súa débeda en máis de 17.000 millóns de euros, débeda que agora teremos que afrontar conxuntamente todos os españois, para despois botarse fora do sistema xeral de financiamento e non ter que facer aportacións que lles corresponderían para pagar a débeda do Estado. A verdade é que a débeda non se elimina dun plumazo, senón que únicamente cambia de mans. Pasa das comunidades autónomas á Caixa Xeral do Estado, co que pasamos a pagala todos os españois. O rexeite a este plan do Goberno central amosado polas comunidades autónomas gobernadas polo Partido Popular na xuntanza do pasado mércores do Consello de Política Fiscal e Financeira está sendo respaldado por destacados organismos como AIREF, FEDEA ou as axencias de calificación Moody's ou Standard & Poor's. Todas elas poñen de manifesto a necesidade de levar adiante unha reforma do financiamento autonómico, porque a condonación da débeda non deixaría de ser unha solución parcial, temporal e insuficiente. E máis, un experto en financiamento autonómico como Ángel de la Fuente, probablemente o maior experto español en financiamento autonómico, asegura nun informe realizado para FEDEA que, abro aspas, puestos a incentivar la irresponsabilidad fiscal, la propuesta es difícilmente superable. Pecho aspas. No caso de Galicia, que é o que máis nos preocupa, o negocio é ruinoso, porque este acordo prexudica especialmente as comunidades como a galega que máis esforzo fixemos por non endebedarnos e seguir as directrices que se nos marcaban dende o Goberno central e dende a Unión Europea, sobre todo nos tempos máis difíciles. En concreto, con este acordo, a débeda total de Galicia se incrementa en 600 millóns de euros. Unha cifra que resulta de reducir os máis de 4.000 millóns de euros que asumiría o Estado, pero a que debemos engadir a parte proporcional
que nos toca asumir dos máis dos 83.000 millóns de euros que subiría a débeda do Estado procedente de todas as comunidades autónomas. É dicir, serían 222 euros máis de débeda a cada galego. A quita reduciría a débeda autonómica en 1.477 euros por habitante, pero implica asumir a débeda estatal que ascendería a 1.699 euros por habitante. O cálculo é sinxelo de facer. E todo isto co respaldo e aprobación tanto do BNG como do socialismo galego, máis preocupado, como sempre, por satisfacer os desexos de Pedro Sánchez, que de velar polos intereses de Galicia e de todos os galegos. Queremos incrementar a nosa débeda se finalmente este acordo sae adiante no Congreso. E todo isto, e quero destacalo, mentindo flagrantemente aos galegos. A redución da débeda, a suposta condonación da débeda, non implica máis recursos para os servizos públicos, tal e como están afirmando. Creo que calquera de vostedes ten unha hipoteca. E creo que vostedes todos saben que se mañán alguén, por arte de magia, decidira asumir esa hipoteca, vostedes non se convertirían en millonarios na mesma cuantía que foi reducida. É simplemente absurdo. Como moito, suporá un pequeno alivio relacionado co pago dos xuros desa débeda que vostedes teñen que facer cada mes. É ridículo afirmar o contrario. É unha falsedade absoluta que a oposición galega intenta trasladar a galegas e galegos. Dende logo, dende o Grupo Popular, imos seguir defendendo os intereses de Galicia e de todos os galegos, e pedindo o que realmente é necesario, unha reforma do sistema de financiamento autonómico e local, que teña en conta o custo real da prestación dos servicios públicos en cada comunidade autónoma e, no caso de Galicia, teña moi presente a dispersión e o envellecemento da súa poboación. Por certo, cuestión que tampouco foi tida en conta no cálculo desta suposta condonación. Pero tamén seguiremos insistindo na necesidade de que o Goberno de Pedro Sánchez actualice dunha vez as entregas á conta, porque esta negativa a actualizar as entregas á conta supón, cada mes, para Galicia, 127 millóns de euros menos e 1,5 millóns de euros no pago de xuros. En concreto, a comunidade galega tivo que facer fronte en 2024 a custos financeiros superiores aos 10 millóns de euros, unha situación que desgraciadamente se está a repetir este ano, co que a cantidade podería alcanzar os 14 millóns de euros en gastos financeiros ao final de ano. E todo isto por a cortesía e irresponsabilidade do goberno que preside Pedro Sánchez. Lamentamos moitísimo que nacionalistas e socialistas galegos se teñan sumado a esta campaña de desinformación para xustificar unha medida que é profundamente insolidaria e absolutamente inxusta con Galicia. Pola miña banda, nada máis, poñerme á vosa disposición por si queredes formular algunha pregunta relacionada con estes ou outros temas. Bueno, vivimos en tempos en que parece que todos os días temos que discutir o obvio. E por iso temos que trasladar os datos reais. É que se lle está dicindo aos galegos que se minora a súa débeda. E hai que dicirlles que é falso. O único que se fai é refinanciala e cambiar unha parte de banco. Pero o resultante de toda esa operación é que pagamos máis, que debemos máis. E, polo tanto, teremos que contarlles esa realidade. Temos que dicirlle aos galegos que levan días escoitando da oposición que a reducción de 4.000 millóns implican 4.000 millóns máis para servicios públicos, que lles están mentindo, que non é certo, que nin 4.000, nin 3.000, nin 2.000, nin 1.000. Como ben decía o presidente Rueda, se iso así, mañán a Madrid a reclamalos, ningún inconveniente. Non é certo, pero igual que lles decía antes, eu creo que a señora Pontón terá unha hipoteca.
100.000, 200.000, 300.000 euros, o que corresponda. E que acaso se mañán se liquida a hipoteca, a señora Pontón ten 300.000 euros para gastar? Pero en que cabeza entra isto? Como moito terá o alivio de non ter que pagar a cuota correspondiente de cada mes. E iso para Galicia xa o trasladou o presidente, xa o trasladou o conselleiro, se traduce en uns escasos millóns que non solventan absolutamente nada e que únicamente sirven de excusa para retrasar o debate fundamental, que é o da financiación autonómica, que é onde Galicia se xoga o futuro dos servicios que teñen que recibir os galegos. E diso non se está a falar, co silencio cómplice, por certo, de BNG e do PSDG. Seguiremos discutindo o obvio as veces que faga falta para que os galegos entendan plenamente cal é a naturaleza deste pésimo negocio que se está propoñendo a Galicia. Bueno, témolo registrado en pleno en comisión e no seu momento decidiremos cal é a fórmula máis acaída. A mí o que me gustaría que fora innecesario debatilo. Gustaríame que fora innecesario debatilo porque creo que nestes tempos todos deberíamos estar de acordo en que certos comportamentos non son asumibles e non son defendibles. Os pronuncie quen os pronuncie e os reciba quen os reciba. E, desgraciadamente, aquí hai unha parte do nacionalismo galego que entende que a reprobación destas actitudes só procede se se sinten eles agraviados e non se a persona agraviada ten unha cor política distinta da súa. Iso non é compromiso co feminismo. Iso é simplemente sectarismo. E o sectarismo en materia de defensa dos dereitos das mulleres é algo que debería estar alonxado da vida pública. Ninguna cuestión máis? Pois moitísimas gracias e supoño que nos veremos o martes na seguinte rolda de prensa.